Degustar diferentes pratos de arroz e gozar dunhas vistas privilexiadas é posible grazas ás quintas xornadas gastronómicas do arroz que organiza o Gran Talas Hotel de Sanxenxo. O evento gastronómico xa está en marcha, aberto a todos os públicos e en horario de comida de 1:30 a 3:30 e de cea de 8:30 a 11:30. Pois as xornadas de arroz este é a quinta edición, como en anos anteriores, facémolas de martes a domingo en servicios de mediodía e de noite. Comprende un menú onde temos un aperitivo, un entrante, un arroz que podes elexir entre 3 variedades diarias, un postre caseiro, albariño e café. Todo isto por 30 euros. Os amantes do arroz poderán degustar nestas xornadas ata 11 pratos diferentes. Bueno, o destacado é ter a posibilidade de degustar 10 arroces distintos durante a semana, onde hai 3 variedades en cada servicio, un pouco darlle esa facilidade á xente desa variedade de arroces que temos, elaboradas por noso chef, José Antonio Álvarez, que ten unha experiencia duns 10 anos en arrocerías da zona, e bueno, un pouco fomentar ese consumo de arroz, que é un dos platos máis típicos tamén do noso restaurante. A media de visitantes das 4 anteriores xornadas superou as 300 persoas. A provisión deste ano é unha incógnita, pero dende o hotel garanten todas as medidas necesarias para protexer aos clientes e aos empregados e gozar das xornadas con total seguridade. O distanciamento entre mesas é amplio, cumplimos a normativa do 1,5 metros. Nas mesas xa vos podes encontrar o código QR onde están todas as cartas, non temos cartas físicas a non ser que alguén as pida. En ese momento higienizanse en cada uso, tamén temos xeles hidroalcohólicos, a utilización de mascarilla facial dos servicios tanto por parte nosa como pola xente cando se levanta e cando circula polas zonas comuns. Estas medidas de seguridade, os diferentes platos de arroz e as vistas privilexiadas á praia de Silgar converten as xornadas gastronómicas do arroz do Gran Talas Hotel nunha experiencia única.